Caracola, que tal, como estades? Benvidos ao Voltas co Prato, son as 7 menos 3 minutos da tarde, sí, en directo, na televisión de Galicia, por se había dúbidas, en directo, menos 3, mira, son a 57, 48, 49, 50, casi a 58. Porque hai dúbidas, porque hai unha señora que me preguntou pola rúa, eso é Jarabao? Non, señora, está vostede equivocada. Aquí cortámonos en directo, queimamos en directo, fervemos en directo, desfrutamos en directo con todos e todas vós. E, por suposto, tedes nos que seguir, como sempre, en @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención a hoxe, porque temos dous cociñeiros de excepción. Señoras, señores, que pasen Óscar Fernández, Merche Rodal, un aplauso para eles. Ai, Dios mío. Hoxe temos dous auténticos artistas. Óscar, como estás? Que tal? Genial. Canto tempo, Maravilla, sí. Estás contento, Conte gañou o Celta? Estou encantado. Verdad? Vamos, estou encantado. Estás feliz? Maravilla, maravilla. Ti como crees que o celebrou a xente por aí adiante? Pois seguramente comendo e bailando. Eu digo que comendo, bailando e bebendo. Sí, eso Sí. omitino, pero seguramente Porque a min enviaron má radio un par de audios que decía mi madriña como está celebrando a xente. Pero bueno, dá gusto, alegrámonos pola xente de Vigo, polos celtistas, pola parroquia olívica que onte clasificouse para os cuartos de final da Europa League. Merchi. Que tal? Uf, Que pasa? eu estou un pouco nervioso, Por qué? Vou non facer por primeira vez, creo que nunca che tocara ca deusa, verdad? Non, é un placer, Nunca? É un placer. Nunca che tocara? Non. Pois hoxe, atención, Óscar, porque tes a sorte, o privilexio de loitar contra a deusa das tortas. Mira pa aí, Óscar. É a deusa, Dios, vas aviao, Telo fastidiadísimo contra esta muller, Mirade que presenta, que clase, que estilo, que elegancia. Joder. Que difícil. No, estaba falando de min. E ademais, a convidada, non sei se o sabes, pero é de Cangas do Morrazo. Sí. Oh, Así que van pasar cousiñas, señoras e señores. A ver que nos trae Lola de Cangas. Hola, son Lola, veño do Iglesario, do Concello de Cangas, son moi larpeira, gústame moito o chocolate, pero tamén gústame moito o potasio, entonces gústame o plátano, gústame facer o forno en Macedonia, hasta para tomar así en cruz, cando se fai deporte, que son moi deportista, canto máis recetas mellor. Gustaríame pedir aos cociñeiros que me deran unhas receitiñas aí, porque o saber non ocupa lugar. Saúdo a miña familia e aos meus amigos, sobre todo. Lola de Cangas, aplauso. Ahí, aplaudidillo, Lola, aplaudidillo. El único fruto del amor. Cha. Opa, Lola de Cangas que nos pedía plátano e potasio. Porque lle gusta o potasio. É así. Óscar, que vas facer? Pois eu vou a darlle unha voltiña a unha receita clásica que é a tarta da avoa. A Ostras. torta da avoa, así, vou a facer con unha cremiña de plátano no interior e logo vai levar algunha sorpresiña tamén a maiores. Sabes que a torta da avoa é a miña torta favorita, Normal. Xunto coa de queixo. Sí. É que, a ver, a torta da avoa eu creo que esa torta dese ser entrañable, Sí. que ao final a quen non lle gusta. Vale Sempre está todo. boa, sempre está boa. Sí, vale para unha festa, para un aninovo, para un cabodano, vale para todo. Pau cabodano. Vale para todo, é unha tarta que vale para todo. Sí. Pau cabodano. A torta de Óscar vale para un cabodano, a de Merchi Rodal non sei. eu vou facer unha torta moi clásica, tradicional, con cousiñas moi doadas. Unha masa de follado, unha crema pasteleira, un pouco de nata e uns plátanos acaramelados. Boa, a túa é máis de tanatorio, non? Que de cabodano, de enterro de tanatorio. No, é de fin de semana, unha tarta Gústame, simpática, alegre, no. Bueno, pois, señores, facemos dúas tartas moi clásicas, moi galegas no Voltas co Prato. Marchamos con Óscar Fernández. Vamos para lá. Pois vamos A ver. alá. Fixadevos, o primeiro que vamos a facer... Ajá, espera. Cando quiten a música. Ahora estamos. Deixamos falar a Óscar. Moi ben, pois... Primeiro que vamos a facer é nesta leite que temos aromatizada con bastante laranxiña, vale? Canela, un pouco de vainilla. Sí. Vamos a facer unha cremiña con isto, vale? Como unha crema pasteleira. Efectivamente. Vale.
Temos os plátanos, vale, grandes, que van a ser os reyes do noso postre, vale, a parte da galleta, etc. E vámonos a caramelar tamén. Eu podo dicir unha cousa. Sí, claro, como Quero que saibades que me gusta moito. Isto é o que realmente representa unha tarta da boa, que é cando compras a galleta cutre do supermercado. Porque nós aquí non gasta... Para isto non se gasta galleta boa, entendedes? É galleta da cutre do super. Non é da boa. Védela. Non ten nin a marca, nin nada. Isto é así. Que? Genial. Genial. Dime a directora, para de meterte ca galleta, Genial. Moi ben. Bueno, pois nada, vamos a preparar aquí as semas de ovo, 6 semas de ovo, 1 litro de leite. Vale, xa está, xa ule, Xa está medio infusionado, aí maravilla. Vamos a retirar xa con cuidado a canela. Vale, vamos a preparar as semas de ovo aquí, xunto co azúcar e un pouquiño, bueno, como se fixéramos unha receita básica, pois dunha crema pasteleira. A cal lle vamos a engadir despois o plátano que vamos a caramelizar aparte, vale? Moi ben, voulle dicir á xente da casa que nos chame o 664-483419. Ese é o teléfono da Voltas co prato para que nos digades cal é a vosa torta favorita. Facedes tortas con plátano. Que facedes con plátano? Porque o plátano, claro, moita xente come así, pum, xa está, punto, na máis, porque ten moito potasio, como dixo a nosa convidada. Si vos gusta o plátano, chamade ao Voltas co prato, contádenos que torta tamén é a vosa favorita e ademais repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez e 50 outra no Voltas co prato a televisión, podría ser das aboas, das máis folladas, dos plátanos, do que queirades, porque é a televisión de todos e todas. Entón, unha crema. Ti como fala a crema? Pois mira, por un lado as semiñas, vamos a engadir o azúcar que temos aquí, vale? Pero algo de clara tamén lle botas, non? Sí, botolle unha clara, máis ou menos entre todas as semas. Cantas máis semas e menos clara, máis refinada me vai a quedar. E por aquí temos máis refinada, a que maicena. cando dis refinada, quer dicir que a crema vai facer... Máis finiña. Son Máis a finiña, crema máis de rica. Óscar, máis fina, vale. E fixadevos, é importante que isto non se faga demasiado rápido. O sea, me refiro a que non con moito tempo de antelación. Por qué? Porque se non resecas, cando mesturemos coa leite temos o perigo de que se formen grumos. Entonces eso é bastante interesante facelo, vale? Aquí temos ahora a mestura feita e agora vamos a engadirlle por aí o que temos, a leite que temos infusionada, vale? Eu teño unha cousa, quer dicir, se vas facer crema pasteleira, agardo que como boa tarta da boa tamén lle fagas unha crema de chocolate. Hombre, eso podelo contar, vamos, Vale. eso podelo contar que vai a ser unha cousiña super rica, vale? Vale. Eso, maravilla. Bueno, pois vamos a botarlle aquí a leitiña que temos E aí infusionada. tens que ter tino para que non che calle o ovo ou dá igual un pouco. Si, é interesante que a temperatura non supere nunca os 70 grados, porque senón o que faríamos sería, pois, callar o ovo e non chegaríamos a... quedaría nos grumos, non quedaría a crema como debería de ser, non? É que eu sei que a maioría da xente que nos ve que xa sabe, pero eu ás veces, sabedes que teño memoria de peixe, entonces, sí, olvido os pasos básicos da cociña. Xa vexo que ti despois de moito tempo aquí algo vas aprendendo, macho. Bueno. Que é? É que trátame de parvo. Sí, no, que va, para Será nada. porque son, tamén Que pode va, ser. que va, para nada. Vou te deixar aquí, vou comerche, Veña, vale? perfecto. Veña, vamos comerche rodado. Oh! Toda la noite. É merche rodado. Aí está vendo, de Cangas. Unha muller da costa. Unha muller que é amiga e coñecida da convidada. Unha muller que quere gañar por todos os métodos posibles, Se gañan é por méritos propios. Sí, xa. Vou intentalo, eu non coñezo de nada Lola. Dentro desa expresión de amabilidade que vedes, de cariño, de amor por todos nós, sabes, de futura aboa entrañable, porque ten faciana de futura aboa entrañable, en realidade é como maléfica. Dentro ten o mal dentro. Mira pa aí, mira como lle sale un pouco, mira. Bueno, imos alá. Vouche contar o que fago, que empezamos coa cociña. Ves como Ou sigues falando solo? Mira, ves. Venga. Sabes que había unha bruxa, que era en Hansel e Gretel, que había unha bruxa? Sí, claro. Tiña unha casa de chocolate. Cociñaba moi ben as sobremesas, acordaste, sí? Sí, claro que me acordo. E o que quería só era engordar a comer aos nenos. Os nenos de Galicia. Tede moito cuidado con merche rodal.
se vos sentides sós por Cangas e vedes así, bueno, unha sombra dunha muller así un pouco menuda, tomade piruletas, non vaiades! Non vaiades que vos leva, E cébamos. É broma, é broma. Pido perdón por todo isto que estáis escoitando. Imos coa cociña, que é o programa de hoxe. Vai me matar despois. Estamos facendo unha torta de plátano. Entón, que facemos por aquí? Por un lado, estamos facendo un caramelo, porque aquí imos caramelar os plátanos, que canto máis maduriños, mellor. Por outro lado, como a Óscar, estamos facendo tamén unha crema pasteleira. Estamos quecendo aquí o leite. Estás infusionando igual que leva menos cousas, non? Botelle solo laranxa, despois vou botar un pouquiño de canela. Pero botelle laranxa e un anaquiño de amonda aí, e botelle un pouquiño de reladura aquí, as dúas xemas. Vale. É a receita que se fai na miña casa de crema pasteleira de toda a vida. Normalmente faise con limón, pero con laranxa tamén vale. 2 xemas, 2 culleradas sopeiras de azúcar. Leva moi pouquiño azúcar. 1 e 2. Cada xema unha cullerada, non? Sí. Mais ou menos. Entón non fai falta a receita, isto queda na memoria. Anotade porque esta é a receita Remeses. coa que merche rodar. É porque despois tamén vai a levar o azúcar no plátano, entón non convén tampouco azucarar demais a crema pasteleira. Digo que anotedes porque esta é a receita coa que Merche Rodal atrae á súa casa de chocolate. Maicena. Podería ser fariña, se botamos fariña un poquinho máis, maicena uns 30 gramos. Para 2 xemas e medio litro de leite. Bueno, vou chamar a tua amiga. Chama, vamos a coñecer a Lola, porque eu non a coñezo. No, que va. Seguro que non. Seguro que va contigo. Señoras, señores, recibimos cun fortísimo aplauso a Lola de Cangas. Un aplauso para ela. Hola. Lola, por favor, arrímate a Merche Rodal. Arrímate aí. Hola, compañeira, paisana. Mira quen lle vai dar un bico primeiro, non? Será porque se coñece. Paisana, home, Será porque- paisana. Pero coñecedesvos. Penso que non, Cangas é pequeno, pero Non tan pequeno. non tan pequeno. A ver, pégate aí. Pero eres de Cangas ou de onde eres? Do Iglesario do Ío. Do Ío? Sí, pertenece a Cangas, pero Cruceiro do Ío? Ojallo City. O Cruceiro do Ío, o Entroio do Ío. Cuidado, Cuidado, Aí estiven eu un ano, Non fai falta que viñades, Non, xa fun e xa me dixeron, ti non eres daqui. Eu, mi má. No, tes que estar na comparsa. Sí, sí. Se non fora, non. Cuidado, non, ficháronme. Merchi, Pois entón, xa estás contalle fichado. o que estás facendo. Estou facendo, por un lado, un caramelo para botar aí o plátano e a caramelalo. Estou facendo unha crema pasteleira. Estou facendo a Con base da laranxa, torta que vai a ser unha masa de follado, de manteiga. Se pode mercar de mellor de manteiga que saen máis ricas. Sí. Pincheina co garfo e vai a ir agora ao forno media oriña. 25-30 minutos a 200 graus. Ábrelle o forno aí, Merchi. O sea, que teño que facer a boca agua. Sí, un cachiño sí. Un cachiño, esperar un cachiño é o que hai. Pero bueno, neste programa normalmente facemos un pouco de magia. Vale. E aparece che feita no momento xusto. Vale. No momento exacto. Home, pa iso eres un artista. A Merchi. Bueno, isto está claro. Eu creo que che gusta, non? A receita, así... Sí, o caramelo e a crema, sí. Bueno. Sí, moi ben. Pois esta é a idea de Merche Rodal. Nata. Sí, de natiña. Pode marchar? Sí, claro. Esta é a idea de Claro, Merche sí, Rodal. sí. E imos Sí. con Óscar. Hola, que tal, boas? Hola, boas, que tal? Pois mira, eu vou plátano facer unha frito. reinterpretación da tarta da avoa. O que Primeiro pasa de que todo, vai a non é levar- de Cangas. Igual, ti, se me pagas ben, non hai problema, Teño ido a Cangas, Non hai problema. É do Carballiño, Teño ido a Cangas, Pois Tamén mira, teño ido eu ao o Carballiño. Carballiño, pois, Non mira. hai problema. Pois fíxate, aquí Que estamos estás preparando... acaramelando? Estamos acaramelando o plátano, así unha cousiña parecida ao que fai Merche neste momento. Temos a crema pasteleira aquí, vale, elaborada, con un pouquiño de... laranxa, ¿no? Con laranxa, máis con canela, vale. Ahora vamos a engadir aquí o plátano, vamos darlle un pequeno triturado, vale. E logo vamos a preparar un ganache de chocolate, vale? Chocolate negro. Chocolate negro, vale. Que pasa? E Ben vamos ou mal? engadir Espera, tamén iso a que é nata. ben ou mal? Sube a cuota, mi hija, porque si non... Nada, pero mira, e o chocolate negro vai a formar parte da cobertura, vale? E logo vamos a introducir tamén unhas pipas para que teñan aí un toqueciño simpático. Non me digas que tamén eres fan das pipas. Bueno, das pipas solo cando vou a mirar o Celta. Bueno, pois xa somos dous con esa... Aí está, é un bo vicio, verdad? Es que está prohibido, pero eu... Ti faz un pouco de trampa, non? Sí, Vale. bueno.
Moi ben, entón vamos metendo o plataniño por aquí. Isto é un vira-vira, é unha cousiña moi rápida, porque o plátano é algo que, por un lado, se xa está maduro, e por outro lado... Xa queda o caramelado. azúcar, sí, prácticamente darlle unha voltiña e punto. E logo vamos a triturar Lola, aquí. teño que preguntar cal das dúas levarías pa Ío, pa Balaídos, pa Cruceiro, pa Cangas, pa Antiqueiras. Si tuveras que escoller. Cruceiro do Eo primeiro, despois pa Balaídos podía ser. Pois cal escollerías, ti, así, solo pola vista? Pola vista... Chocolate. A ver. Valle. A ver. Tórcelle o pescozo, vai. Volvo a repetir outra vez, que empaja máis? Bueno, de momento vouche deixar que o pense ali na zona de sufridores e despois chamámoste, vale? Vale, moi Veña, un ben. aplauso para Lola que está con nós, vende Cangas do Borrazo, vendo Ío. Os navegantes portugueses trouxeron ás Canarias os primeiros plátanos, diso xa hai máis de 500 anos, e o resto, pois a historia. O chan fértil deste arquipélago valles de maravilla, e a quen non. Pero non sería ata o século XIX que non chegou o boom do plátano, grazas sobre todo aos ingleses, que son moi fans deste froito tropical. Tanto lles gusta que a variedade Cavendish, que é a que máis se consume no mundo, naceu ali, no medio da campiña inglesa, grazas aos esforzos dun xardineiro que quixo darlle unha volta á raza. Tan ben lle foi que hoxe son os máis cultivados, son uns 50 billóns de toneladas cada ano en todo o mundo. E cantos deses plátanos comemos nós? Pois, polo visto, algo máis de 13 kilos por persoa e ano. Está claro que gustar gusta, e por iso queremos animarvos a que provedes algo novo, que non todo vai ser comer tal e como saen do plataneiro. Contádenos cal é a vosa receita favorita en @voltascoprato, como sempre, onde estamos, para todos e todas vós, e estamos buscando os 20.000 seguidores e seguidoras, así que, por favor, continuade a darlle aí a me gusta, que a nós tamén nos gustades moito. Veña, imos con merche. Rodal! Ostra! Sí, anímate, baila, Merchi, porque é o que vas necesitar para gañar hoxe. Sí. Baila. Podo pedirlle chocolate a Óscar? No. Todos contentos, todos felices, porque Merchi Rodal vai palmar. Vai palmar. Ostra! Esa non coñecía. Vámonos todos. Panorama París de Noia. Vale, xa está, xa estou sudando, Bueno, mira como vai collendo o plátano. Canto máis maduro, máis rico vai estar, máis doce vai quedar a torta, sin necesidade de engadir azúcar. E o chocolate? Chocolate, haberá que falar con Óscar. Chocolate... Non hai chocolate hoxe aquí. Deixo cheo, Bueno. Merche, deixo No. cheo, non? Atrás couso non me lavara. Mira, No. ves que cando se lle dou a volta xa vai collendo un Ah, poquinho mira, ponse de... como máis amarelo. Sí. Un pouco fluorescente. Vamos a deixar así, vamos Qué a guai. cortar e poñerlle un poquinho de zumo de laranxa. Ese é o teu forno, Merchi. Bueno, vale, veña, baixamos un poquinho aquí. A ver, é o teu forno, terás Sí, que sí, sacar sí, sí, cando ven, consideres, non? Ven, non dixe nada. Vale, perdón, Como se pon conmigo, amor? Ah. Non pasa nada. A ver, que che boto unha... No. Vale. Vamos recrearnos na súa liada. No, por Dios, por Dios. Estos moldes son ideais, son desmoldables. Sí, no, xa. Son moi cómodos para desmoldar. Que unos, claro, que vamos, para desmoldar son boísimos. E mira, Bueno, non caeu, que polo No. menos isto non caeu. pasa en calqueira cociña. E mira, Sí. ves? Xa temos a torta do pastel feita. En realidad estaba todo pensado por si pensabades que isto é grabado. No. Temos a xente- crema pasteleira xa fría. Temos a base, que é onde vamos a poñer despois as cremas, feita no forno 25 minutos. Ahora poñémoslle os plátanos un pouquiño de zumo de laranxa. Material. Qué rico. Guau, qué rico. Aquí... Esto Ala- así, simplemente así como un anaquiño de xeado de vainilla, é unha sobremesa espectacular. E que dicir eu que a laranxa sí que é verdade que ti que usas moito, pero é que en realidade usase moitísimo nas sobremesas. Está moi rica, moi rica a laranxa, todo o zumo, a reladura. Quédalle moi ben, Mais, sempre. zumo de laranxa e un anaquiño de manteiga, listo. Esta sobremesa che digo eso, un anaco de xeado de vainilla xa estaría. Pois imos deixar a Merchi intentando sobrepoñerse dese problema, dese percance co forno,
Ai, ás veces pasa. E imos co cociñeiro dos cativos e das cativas. Plátano maduro no vuelve a verde y el tiempo que se va no vuelve. Plátano maduro no vuelve a verde y el tiempo que se va no vuelve. Plátano maduro Eu no vuelve a verde. creo que Óscar ten que montar en breves, non? Vamos ir, pero a lume de carozo, Claro, mira. porque tens que montar toda a torta. Toda, leva as súas capiñas, Por veña, como cando vais a queiras. ver. Eu estou aquí para ver. Fixade, vos mira, de aquí temos a crema, esa crema a que lle engadimos o plátano caramelizado, vale? Témola aquí, trituramos, dimoslle un golpiño de triturado, pero nin moito, vale? Que se note O sea, o plátano. pasáchelo polo vaso batedor, non? Claro, efectivamente, Pola que batedora. se note. Vale. E aquí temos o ganache de chocolate que leva nata, no cal fundimos ese chocolate negro e agora vamos a botar un pegotillo de mantequilla para que lle dé esa untuosidade, que quede así moito máis brillante. Isto é o que vamos a utilizar como capa superior, vale? E agora vamos pouquiño a pouco ir amontando todas as capas. Ti fai no ben isto, Sí, que isto home, pode ser a clave do éxito, Eu creo que sí, Isto é como Hugo Álvarez onte, Ten cuidado, Isto revoluciona o partido, Vamos a botar un pouquiño no fondo, de acordo? Cheira de maravilla, Cheira moi ben. Mira o plátano aí por debaixo. Claro, ahora vamos a botar esta crema. capiña no fondo, de acordo? Para ir montando pouco a pouco as galletas. Fixade, vos as galletas, hai xente que decide bañalas en brandy, É en verdad, coñac, é verdad. hai xente que as baña en non sei, en café. Eu vou a facer simplemente en nata, Vale, vale? perfecto. Sobre todo porque así apta para todos os públicos. Mentras tanto, pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que coñecida torta fai Óscar, neste caso con plátano? De plátano. Pero é torta de que? Da boa, da boa. Torta da boa Torta da boa con de plátano, de plátano. é. Aí está, 664-483419. Que coñecida torta fai Óscar, en este caso leva tamén plátano, a torta da boa, con plátano. Moi ben. Chamade a voltas co prato, porque ademais de levar plátano leva pipas. Efectivamente. Bueno, fíxate, vamos montando as capas, aí xa depende do arquitecto que sexa cada un. Non entendo moi ben o das pipas, Óscar, teño que dicir, As pipas molan, quedanlle ben. Home, se as pipas molan, sí. Sabes que? Eu era para meterlle noces. O que pasa é que a noz é así un froito é como cando, díxome un compañeiro, notas que te vas facendo maior cando che gusta agua con gas e as noces. Entonces o tema das Entonces capaches dela. o tema das pipas vale un pouco para todos os públicos, non? Sí, Vale. Vale un pouco para todos os públicos. Moi ben, moi ben. Aí temos, vedes que a crema se lle notan así como tropezóns. Esas tropezóns son do plátano, vale? Entón, crema pasteleira con plátano, a crema de plátano, galleta bañada en nata, crema outra vez, e o chocolate cando vai arriba de todo. O plátano vai arriba No, o chocolate, digo. O chocolate, perdón, vai simplemente arriba, vale? Vale. Despois, se eres moi larpero, mételle unha capiña. Eu, Claro, ti sí, non? que queres que che diga? Eu, Aquí meto as pipas, ves? aí irían as noces por vellos, vale? Aí irían as noces Aí por irían as vellos, noces por vellos. efectivamente, as noces dos vellos. Imos a Cambados. Ramón, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Que tal? Como estás? Pues bien, aquí viendo el programa. Que estás vendo o programa? Sí, Bueno, como debe ser, como debe ser. Que tal estades por aí de tempo, ben, non? me por ver una maravilla. Lo voy a ver, pero hace calor. Bueno, me sempre se está ben. A verdade é que estes días está dando gusto. Veña, por 50 euriños, quero que me digas que torta está facendo hoxe Óscar, que ademais leva plátano. Aí va. Veña, Ramón, dime a torta que facemos, que se che escoita un pouco. Moi ben, aí está, un aplauso, 50 euriños, moi ben. Bueno, Ramón, un bico grande, gracias por chamar, vale? Que se che escoita aí un poquinho daquela maneira. Un bico grande. Parabéns. Parabéns por os 50 euriños. Chao. Vai ben. Voute deixar, Óscar, aí Genial, facendo genial. capas. O orfebre das tortas da boa e imos con verdes. Porque tú eres... La pastelera del sabor. Que está, donche os cadrizos. Estou quentando. Vou intentar flambexar. Vas flambexar? Intentalo. Non había di- ron. Di a xefa que hai presa. Non había ron. Hai un pouco de licor de laranxa que leva ali un tempo. A ver se non perdeu todo o Baixamos alcohol. luces a ver se prende este lume, por favor. Me cago si prende el lume. Era o truco da meiga. Aí está vendo.
A de Hansel e Gretel. A de Cangas levantou un aplauso. Por qué? Porque come menos. No, porque cociña moi ben. Aí está, aí está. Vamos a subir as luces, compañeros. Maravillosa, guau. Bueno, pois sí que prendeu, Por favor, monta xa. Xa, hai presa? Bueno, vale, vale. Moita. Bueno, teño o plátano, collín un pouquiño xa, xa o puxen sobre a base de masa de follado. Eso. Agora, a crema pasteleira, que xa está fría. Uf, que bo aspecto ten esa crema pasteleira, Aí, Para comela a fresquiña. paladas. Esto, así, tal cual, sí. Guau. Isto está buísimo. Dios, mira que bloque de crema pasteleira máis sabroso. Porque esta está ben fría aí. Bañaríame nesa crema pasteleira, Merche. Nadaría, bucearía. Bueno, igual va fojo. Pero meterme nunha bañeira aí de crema pasteleira. Bueno, voy a colocarle un poquinho mellor, vale? Guau. Voy a poñer así ben. Vou Voy a deixar poñer cantando arriba nata. e eu vou ir con Loli, con Lola de Cangas. Vamos con público de Voltas co Prato, veña. Todo el amor, cha, cha, cha. Es la banana. ¿Ves cómo sabe? ¿Ves cómo sabe? El bonito fruto del amor. Ay. Coita, esto non é broma. Donde podo sacar a autorización para ir ao Entroido do Río? Tente que invitar unha familia Sí, do Río, xa sei. Río. Sí. Río de Nerga. Pero ti non és do Río? Sí, sí. Xa está. Ah, sí, cando está. queiras. Habitacións de sobra. Vale, xa está. Queda grabado. Estou Queda invitado ao grabado, Entroido do Río. sí, Despois, sí, cando sí. chega ali e me Sí. engancho vello do último ano e me diga con que viñeches, voulle dicir, pon a televisión. No, dixe, con Lola. Vale, con Lola. Mira Lola. Eso está. Mira Lola pa aí, que dúas sí, tortas, sabe eso, xa. Mira, torta da boa, torta da Ai. boa contra a torta de Merche que non sei que nome ten. Juan, é torta. Pero está moi ben, Mira que bonita, Sí. O plátano, a crema. Bueno, cando lle deu ese lume... Aí gustouche, é verdade. Home, que en carnavales decimos lume. Lume, A ver, exactamente. Pues mira. Semeja, ¿no? Aí... Pois vámoslo ver de preto. A ver que tal Home, está. Vamos a aí con ver, Óscar. Un aplauso para Loli. Veña, vamos alá. Lola de Cangas. Aquí con Óscar. Vamos a intentar sacala, fíxate que brillante quedou. Ostras, quedou moi ben, Vamos, isto lóxicamente Nunha necesita rayiña lle quedou, nada, necesita Nada. unhas horiñas de neveira. Sí, é o un que lle día, vai o mellor, enseñar. Óscar. Un día. Un par de horiñas, un día, sí. Un día, mellor que sabe, mellor. Eso é como as lentellas, o día seguinte sabe mellor. O corte é un espectáculo, Sí, Está moi rico. Guau, E agora, a miña idea para presentala, fíxate, Era botarlle máis pipas. No. claro, mira, fíxate, eu agora voulle poñer estas famosas boliñas de chocolate Por con... si non me chejaba chocolate. Claro, é que eu creo que claro. tiña dúbidas de si iba a Sí, gustar. sí. Estas famosas boliñas de chocolate que levan dentro cacahuete, non? Sí. Ala. Bueno, sí, home, a ver, un día é un día, non Sí, sabes? sí. E o carnaval dura 3. Entonces, Vale, voulle dicir ao equipo de compañeros da Televisión de Galicia que están facendo este programa que, cando rematemos, que se boten para atrás. Que non se acheguen aquí, vale? Porque é para min. Home. Un aplauso para Óscar, que está traballando que dá gusto. Vamos con Merche Rodal, vente por aquí. Vamos por aquí, Merche. Bueno. Teño un anaquiño aí cortado. Poñemos por acá. Que non cae, Mira como tembla. Esa, Sí, está temblando, está dicindo, Loli, cómeme. Cómeme. Veña, pregunta de concurso para este espectáculo de Merche Rodal. Que masa Mi madriña, utiliza que Merche para a súa torta de plátano? Hoxe empreguei masa de follado. Masa follada. Masa de follado. 664-4834-119. 50 euriños, vale? Así que, por favor, chamade se queredes encher o peto de 50 euros de felicidade e de sabor. Non voltes comprar. A masa de follado non hincha é boa, moito é boa, o estómago. Non, e a de manteiga está moi rica. Vamos a dar tamén un aplauso a Merche Rodal, a deusa das tortas do voltes comprar. Moi ben. Imos probar, Lola. Teremos que probar. Veña, pasa por aí ao medio, ao cabeceiro da mesa e... Bueno, Lola. antes de nada podo facer o testamento, por si acaso. Bueno, xa escoitaches a Óscar que dixo que valía pos cabodanos a súa receita, así que
Así como mellor... sei, eu... Bueno, Bueno. ti estás preparada, non? Sí, Ves con sí. ganas de probar. Sí, Isto sí. vai estar espectacular, que o sabes, Sí. que vai estar moi rico. Xente da casa, chamade, 50 euros en xogo, vale? De Mira. que é a masa que utiliza Merchi? Ponlle aí outro Masa de plato follado, para masa ele. Masa de follada. follado, 664 48 34 19. Aquí Mira, están as dúas. aquí tes o teu. Esta sí, creo que é para a foto, non é para min. Ai, non. Non me Parece a min, fastidies. Óscar, ven por aquí, por favor. Cando queiras, valle dando... Empezo. Sí, no, valle dando porque temos que repartir cartiñas a darlle paso aos compañeros da Hora Galega. Imos a Baiona. Carmela, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Bien, bien. A ver, Moi bien. que me tes que dicir destas dúas pedazos receitas? Uf, pois a primeira non sei eu, pero a segunda, cuidado, Cal é a primeira para ti? A torta da avoa ou a que está facendo Merchi? No, a de Merchi. A de Merchi dixo non sei eu. Sí. Sí, a de Merchi. Non sei eu, dixeches. É eso, Sí, eso que sí, estás sí, vendo. sí. Ostras, pois eu... A de Merchi. Eu derrétome como se está derretendo esa torta. Cos seus inconvenientes, pero a de Merchi. Ah, mira, dixo cos seus inconvenientes, Sí, pero a de sí, Merchi. Bueno. Sí. Veña, por 50 euros, que masa utiliza Merchi para a torta de plátano? Masa follada. Moi ben, aí está, un aplauso para Carmela de Baiona, que leva os 50 euriños. Bueno, quero puntualizar unha cousa. Que foi? Son de Sabarís. Eres de Sabarís? Boa terra esa, Boa terra, Sabarís, boa terra. A que sí, Pois. que sabedes que podedes vir cando queirades. Ves, así, Lola, así é como se fai. Invitas a xente así, dicindo, vente cando queiras, moi ben. Gracias, querida. Viva Veña, Sabarís. Vico. Vico, chao, hasta loguiño, chao. Bueno, Lola, xa sei que non estés invitados, Pero, dade máis maus, por favor. Agora tesme que dicir, Lola do Ío, de Cangas, tesme que dicir quen gaña o a voltas co prato. Cando acabes, tranquila. Primeiro vou volver a repetir. O que pasa que... Se me olvidei dos primeiros sabores. No, despois podes seguir comendo, pero temos que dar paso aos compañeros da Hora Galega. Bueno, que esperen un pouquiño. No, que... pero non poden esperar, a televisión non vai así, Lola. Veña, dime, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? Bueno, pues vou dicir, mira, Pois, este está moi logrado, está boísimo. Me gustaría mellor con, en vez cos cacahuetes, con pistachos. Con pistacho. Pero que este está de morte. ai, a de Merchi Rodel, coa remontadinha aí. Un aplauso para ela. Señores, non marchamos. Queden co Hora Galega, vémonos o luns con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao, gracias.